Bo día, comparecemos como cada mes para facer unha valoración das cifras do paro e da Seguridade Social correspondente a outubro de 2025. Estas cifras continúan a reflectir o bo comportamento do noso mercado de traballo. En relación ao desemprego, Galicia conta este mes con 113.386 persoas paradas. Esta cifra supón a mellor cifra de toda a serie histórica. Con respecto a hai un ano, baixamos un 7,22%, a un ritmo maior que o do Estado, e esta baixada dase en todos os colectivos, como son os parados de longa duración, mulleres e menores de 30 anos, nas 4 provincias e nas 7 cidades de Galicia. Tamén en términos de contratación, con respecto a hai un ano, subimos un 2%, e é verdade que con respecto ao mes de setembro de 2025 subimos o paro, pero subimos un escaso 0,27%, o sea, 301 persoas. Este comportamento é habitual nun mes de outubro, de feito sube en todas as comunidades autónomas, pero en Galicia faino a un menor ritmo que ao resto do Estado. De feito, é a segunda comunidade autónoma onde menos sube o desemprego, tanto en términos absolutos como en relativos. Con respecto á Seguridade Social, Galicia conta cun 1.102.984 persoas afiliadas e esta cifra tamén é a mellor cifra dun mes de outubro. Todos estes datos reflexan que imos polo bo camiño no desenvolvemento das políticas activas de emprego e estas medidas seguiremoslas consolidando para precisamente buscar un mercado de traballo dinámico, resiliente e que xere emprego de calidade.